falamos de deportes. Gran homenaxe no campo de fútbol de Barraña do Club Deportivo Boiro, Club de Remo Cabo de Cruz. Realizouse minutos antes de iniciar o partido co Céltiga, con vitoria para os arousáns. Ben comezou o partido entre o Boiro e o Céltiga o domingo no campo de Barraña, iniciándose cun homenaxe ao Club de Remo Cabo de Cruz. As plantillas de ambos equipos, así como as categorías inferiores do Boiro, fixeron un paseillo a remeiros e remeiras que entre aplausos saíron ao céspede de Barraña portando as bandeiras conquistadas por ambas tripulacións este verán. O Club de Remo Cabo de Cruz celebra 40 anos de historia. O homenaxe recibido este domingo asistiu o alcalde de Boiro, Juan José Dieste, que felicitou ao club polos seus logros e a súa historia. O partido en sí colleu outros tintes, comezando cun gol do Céltiga aos 5 minutos de comezar o encontro, obra de Jacobo Millán. Minutos despois igualaría Changui cunha xogada na que contribuíron Óscar e Ángel. Pouco antes do descanso, Capi anotaría o segundo dos arousáns. Cunha dous no marcador marcharían ao descanso. Na segunda parte, o protagonista foi o trío arbitral, que pitou sen descanso fora de xogo para os locais. E mesmo expulsaron a Rubén López por protestar. Boiro está octavo na clasificación con 13 puntos. O seu próximo partido será co Alondras.